este ano, eso anuncia aquí, creo que o recoñecemento fundamental hai que facelo a todas esas forzas e corpos de seguridade, de emerxencias, moitos voluntarios tamén de Protección Civil, persoal dos GES, dos bombeiros, persoal da Xunta de Galicia, que estiveron ali nos primeiros días, nos máis difíciles, nos máis necesarios, botando unha man na Dana de Valencia, que deron un exemplo, distes un exemplo de preparación e de entrega, e tamén, por que non decilo, había comentarios de que ben equipados veñen os de Protección Civil de Galicia. Pois iso é gracias a días como hoxe, que, insisto, é o mínimo que merecedes. Moitísimas gracias. Ben, hoxe facemos unha entrega de material que corresponde coa orde deste ano a todas as agrupacións de voluntarios de Protección Civil. En Galicia estamos nun bon momento porque temos máis de 200 agrupacións de Protección Civil e máis de 4.000 voluntarios. E queremos agradecerlle o traballo que fan, porque dende os últimos 10 anos levamos invertidos máis de 27 millóns de euros en material para as emerxencias e, en concreto, 15 millóns de euros para as agrupacións de voluntarios de Protección Civil. Este ano, pois, entregamos remolques que veñen totalmente equipados para facer fronte a determinados tipos de emerxencia, entregamos carpas para atender os distintos eventos que poden ter Protección Civil, un kit de ferramentas eléctricas e tamén un kit de sinalización viaria. Por lo tanto, é unha forma de agradecerlles todo o traballo voluntario que dende hai anos levan a cabo, e con isto hoxe asegurábanos moitos deles que na Dana de Valencia, cando chegaban ali os nosos voluntarios de Protección Civil, eran envexados por outras agrupacións polo material e pola calidade dos mesmos.